é que en verán, lembras que falamos dos afogamentos dos nenos, de como moitas veces os pais responder un WhatsApp que eran 6 segundos nos que se porque pode afogar o neno na piscina ou na praia e nos estamos pendentes de responder algo e non estamos aí moi pendentes. De feito, estaba aquela campaña de ollo peque a auga, non? Efectivamente, nun segundo se nos cae o neno, en fin. Claro, cales son, Héctor, as caídas máis frecuentes? Pois mira, aí depende un pouco da idade. Temos aquí este neno tan pequeniño, pero logo xa depende un pouco da idade. Temos por aí tamén un grafismo preparado con cales son as máis frecuentes dependendo da idade. Si é certo que cando son así tan pequenos, que é o máis frecuente, bueno, pois que o temos no cambiador, temos así no cambiador, en un momento xirámonos a coller non sei que, o neno rueda e acaba no suelo, porque vai rolando. Ou témolo incluso apoiado na cama e tamén cae da cama para o chan. Ou ás veces incluso a caída é moi típica dos brazos do coidador, non? O que decimos, non o temos ben agarrado, estamos pendente de coller algo, non sei que, e se nos escurre. Revolve o neno, se dá volta. Por eso hai que agarralo ben sempre por unha perna, porque así, aínda que se nos escurra, polo menos queda suxeito e non cae de todo. Ademais, claro, sempre se di que os nenos son de goma, tan pequenos, pero ata certo punto, supoño, non? Claro, aí está, son de goma, pero ata certo punto, porque claro, ti pensa que cando o neno témolo nos brazos ou no cambiador e, por exemplo, cae o chan, claro, ao final, claro, ou cae así de cabeza e témolo así, e claro, de repente cae, eses golpes na cabeza, claro, dependendo, sobre todo da zona onde dean, son máis ou menos perigosos. É certo que asustan moito, pero os golpes na zona frontal e na zona occipital son os menos perigosos. Serían máis perigosos nos laterais, porque o oso parietal é un poquinho máis fino, non é tan duro como o frontal e como a parte traseira, e ademais teñemos por aí debaixo xusto a arteria meninxea media que ten máis risco de sangrado. E cales serían as recomendacións, Héctor, para pais, nais, aboas, cuidadores? Pois o primeiro, é certo que é moi fácil decilo, pero temos que estar o que temos que estar. É dicir, se por exemplo estamos atendendo o neno ou estamos cambiando o neno, hai que estar a eso e non pendente do móvil. O móvil xa sonará, xa pitará, xa avisará o WhatsApp, xa o miraremos despois. Primeiro, imos tentar estar pendentes. E logo, sobre todo, hai que ter cuidado con este tipo de cousas que temos. Ás veces dispositivos de seguridade que non están homologados, que non son moi bons, temos outros que sí. Por exemplo, os tacatás dos que falábamos aí na mesa, que eran moi míticos, por exemplo, nos 80, na nosa época, son seguros? Non son moi seguros porque o problema é que se volcan, quedan con neno xusto boca abaixo e quedan volcados. Entón, por eso temos que ter moito cuidado con este tipo de dispositivos. Por exemplo, sí que podemos empregar algúns como que temos aquí, que o que fai é pechar ben as portas dos móviles para que non as abran e non empecen a gabear polo móvil arriba e ao final acaben caendo. Ou incluso eso, que os berces sexan homologados, ou incluso tamén esas barreiras protectoras como esta que temos por aquí. Para que? Pois para que o neno non acceda a determinados sitios ou non caia, por exemplo, non? Témolo posto pois nun lateral, pois se ten esta barreira, pois sempre quedaría aí nesa rede de seguridade e non chegaría a levar o golpe na cabeza. Héctor, o que nos preguntábamos antes na mesa, cando sí o sí hai que ir a urxencias, é dicir, estes dous casos que dicías, 8 de cada 10 quedan en nada, pero hai excepcións. Claro, afortunadamente o que decimos asusta moito, pero afortunadamente 8 de cada 10 quedan en nada, eso polo menos é un dato de principio tranquilizador. Que facemos cos outros dous? Bueno, claro, realmente a caída sempre iríamos a urxencias sempre que o neno de onde caia sexa unha altura superior ou igual a 1 metro. É dicir, porque claro, para nós caer dun metro non é nada, pero para un neno tan pequeno caer dun metro é moita altura. Pensa que 1 metro podemos pensar que é moito, pero se nós calculamos, por exemplo, temos aquí unha cinta métrica e vemos que 1 metro, pois máis ou menos é a altura que temos aquí da mesa, ou seja, un pouquiño máis, pero mira, isto sería 1 metro, máis ou menos, aquí a esta altura. Entón, se temos un neno, por exemplo, se isto fose un cambiador e temos o neno aquí posto, claro, deixamos a cabeza por aí. Tal cual. E temos aquí o neno, por exemplo, xírase o que sexa e cae dende aquí para baixo, xa sería unha caída de máis de 1 metro e teríamos que ir a urxencias a comentalo. Sempre tamén que perda a conciencia, que non chore ou que o hematoma sexa grande. É dicir, eu teño neno, caeme desta altura ou dunha altura máis baixa. Pero dice, bueno, non foi tanta altura, pero resulta que o neno non chora, o neno quedou como dormilado, non se move moito, dis, algo está pasando, porque o normal se un bebé é que leva un golpe é que empece a chorar, eso ademais é unha boa sinal, ou seja, quere decir que non hai ese nivel baixo de conciencia. Nestes casos, si habería que ir a urxencias, e cando non habería que ir, pois sabemos que o neno chora, sabemos que o neno está activo, que o neno está, pois levei un golpe, ves que realmente pois que o neno ten esa actividade que parece en principio que todo está ben, solo que o neno asustouse, está chorando, e aí non habería que ir. Non habería que ir, pero había que vixilar
os síntomas nas seguintes 24 horas. É dicir, se nas seguintes 24 horas o neno vemos, pois de repente que empeza a vomitar, ou vemos que se queda máis dormido do normal, ou vemos incluso que sempre xoga e colle un xoguete e xoga con el na man e resulta que parece que perde forza nese brazo e non colle ben o xoguete. Ou seja, calqueira cousa que apareza nesas próximas 24 horas o golpe e que non sexa normal, que dis, eu coñezo ben o meu neno, isto antes non o facía, algo raro está pasando, aí sí que hai que ir a urxencias porque hai que ver que está pasando con ese golpe. E por último, Héctor, que te vexo aí co bebé susetando, que é isto cando se fala do síndrome do neno sacudido? Pois mira, este neno que temos é un neno destos que se empregan para a reanimación e que ademais vemos que está moi ben feito e que realmente imita moi ben os movimentos dun bebé. Por qué? Porque cando vamos a facer, cando collemos, moitas veces, démolo así, ímolo coller así para que se vexa ben para a cámara, ás veces, por desesperación, porque leva 3 noites sin dormir, son as 5 da mañá, e, por exemplo, hai alguén que pode tentar a sacudir o neno, non? Ou incluso mesmo xogando con el. E facemos este xesto. Vemos como move este muñeco, como move a cabeza, pero é que un bebé a move exactamente igual que este muñeco, porque non ten forza nos músculos do cuello, ou seja, outro neno máis maior o moves e vai ter mar da cabeza, igual que un adulto, pero o bebé vemos que non terma da cabeza porque non ten forza. Que o que ocorre cando ocorre este xeito? Que a cabeza móvese, pero dentro está o cerebro. Ese cerebro está metido como nunha especie de líquido. Vamos pensar que está aí metido con un líquido e ao moverse, ese cerebro impacta coa parte de diante e coa parte de detrás do cráneo. Estamos como se fora unha maraca. Estamos movendo a cabeza, ese cerebro que está dentro golpea coa parte de diante e coa parte de atrás. Isto o que vai ocorrer é o síndrome do bebé zarandeado, o síndrome do bebé sacudido. Isto, de feito, considérase de máis maltrato. Ás veces, cando chega algún caso destes ao hospital, lamentablemente, porque sempre adoitan ser casos graves, porque falamos de derrames cerebrais, falamos de secuelas que lle poden quedar ao neno de por vida, ás veces, por esa desesperación, ás veces non hai sempre ese maltrato intencionado detrás, pero sí que realmente acaba tendo ese tipo de secuelas e temos que dar parte dentro do hospital porque considerase un caso de maltrato. Así que nunca, por moita desesperación que teñamos ou mesmo xogando, nunca fagamos isto cos bebés porque estamos zarandeándolles o propio cerebro, golpeando co cráneo e pode acabar mesmo na morte do pequeno. Pois, sen dúbida, hai que ter moito cuidado cos nosos cativos. Grazas, Héctor, por todos estes consellos.